A librería La Buena Vida, situada no centro de Madrid, quedou pequena para acoller a presentación do libro María Viñals, A muller do porvir, de Diego Piai. A presidenta da Deputación de Pontevedra, aproveitando o seu paso pola capital co gallo de Fitur, asistiu á presentación. É un libro maravilloso, non? Que fala do Castelo de Soutomaior, por tanto das Rías Baixas, a nosa provincia, a provincia de Pontevedra, que fala dunha muller que naceu nese castelo, María Viñals, que era unha muller especial, unha muller cultísima, unha muller moi adiantada aos seus tempos. O acto acudiron tamén familiares da coñecida como Marquesa Roxa, residentes na capital española. Non en van, a vida de María Viñals estivo moi vinculada a Madrid. O autor da publicación recoñecía a súa ledicia pola presenza dos familiares da escritora e activista. As sete vidas das que falan no subtítulo, en certo modo, regresaron hoxe a Madrid, non? E incluso contamos coa presenza de descendentes dunha das sete vidas, de Enrique Lluriela Tagollena, co cale como que a historia se revive, a historia nos permitiu xuntar outra vez a algunhas das personaxes que deron vida a este libro, non? Co cal, si, moi emocionado. O libro xurdiu no ano 2017 dentro do proceso de musealización do Castelo de Soutomaior. Empezo a coñecer a María Viñals, empezo a apasionarme da súa figura. Naqueles momentos coincidía que había unha exposición no Museo de Pontevedra sobre María Viñals, moi interesante, que me despertou todavía máis o meu interese. Esa exposición do Museo de Pontevedra deu lugar despois a un libro sobre a figura de María Viñals, un libro moi riguroso, moi histórico, con moitos datos e con moitos fíos dos que se podía tirar para seguir investigando. Eu simplemente o que fixen foi un pouco empezar a tirar deses fíos e cubrir unha cousa que eu si consideraba que non se había tratado neses libros, que era os testemunhas orais, non? Tras a presentación, o autor tivo ocasión de asinar exemplares do seu ensaio. A muller do porvir está publicado pola editorial Alvarellos e conta coa colaboración da Deputación de Pontevedra.